Da acta anterior, o primeiro punto da orde do día, a acta é a do 12 de xaneiro deste ano. A aprobación se procede da acta, non sei se o tedes, pero, bueno, empezamos como con unha proposta tamén, porque agora polo sistema informático temos que facer tamén unha proposta para a acta. Entón, agora pregunto ao alcalde se hai algunha observación que formular. Pois iso, unha pregunta que facer con respecto ao tema. Ninguna. Entonces, procedemos á votación. Sí. Votos a favor da acta. Por unanimidade, non hai votos en contra. Moi ben. O segundo punto da orde do día é o ditame sobre participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2026. Na sesión realizada pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos a Economía e Facenda, o día 28 de xaneiro de 2026, emitiuse o seguinte ditame. Vouno extractar. A Alcaldía, en virtude das facultades que ten otorgadas, propuxo o seguinte acordo que é o que se dictamina. Participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal Post-Plus 2026 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade. Solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial do 2026 e con cargo á achega provincial 2025. En primeiro lugar, está o financiamento de gastos correntes que se devengan no exercicio 2026. A achega provincial do 2026 é por importe da Diputación por importe de 153.417,86. A achega provincial do 2025 é de 496.582,14. O total son 650.000 euros. O financiamento en investimentos, a achega provincial da Diputación para a obra Proxecto Mellora de Pavimentación e Seguridade Vial na Rúa Alexandre Bóveda e outros Melide a Coruña é por importe de 314.788,16 euros, coincidindo co orzamento total. Aprobar os proxectos que se relacionan nestas tabuas. O resumo de todo é o seguinte: Post-Plus 2026, resumo de financiamento a gastos correntes. A achega da Diputación do ano 2026, 153.417,86. Que tamén o orzamento total e a achega do 2025 son 496.582,14 euros, que tamén corresponde co orzamento total, sendo o total da aportación para o financiamento de 650.000 euros, como dixemos antes. Apartado de investimentos, a achega de 2026 da Deputación Provincial 314.788,16 euros. O total son 964.788,16 euros. Segundo, aprobar o Plan Complementario do ano 2026 no que se inclúen os investimentos financieiramente sostibles que a continuación se indican. Proxecto Mellora de Pavimentación e Seguridade Vial na Rúa Sol e outras Melide a Coruña, sendo cun orzamento de contrata e subvencionable de 303.257,34 euros. Terceiro, en relación á declaración de que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado cos concesións a autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias segundo os informes técnicos e xurídicos de cada obra,
Respecto da obra, proxecto mellora de pavimentación e seguridade vial na rúa Alexandre Bóveda e outras, precísanse autorizacións sectoriais da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e da Axencia Galega de Infraestructuras. As ditas autorizacións están en trámite. Respecto da obra, proxecto mellora de pavimentación e seguridade vial na rúa Sol e outras Melide a Coruña. Para a súa execución son necesarias as autorizacións sectoriais da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e da Demarcación de Carreteiras do Estado en Galicia, así como da Diputación da Coruña. As tres están en trámite. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos incluídos no POSPLUS 2026. Quinto, solicitar, se fora necesaria esa financiación municipal. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación no Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Sétimo, autorizar a Diputación para obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social. E octavo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, boas noites, tardes, noites a todos e a todas. Dende o Partido Popular imos seguir a liña iniciada neste mandato e coñecedora por vostedes con respecto ás obras, sobre todo na cuestión do POS, inda que escolleríamos outras ou ao mellor escolleríamos estas, dependendo das necesidades de Melide, si é certo que tendes a legitimidade para facelo e, polo tanto, nos imos a votar a favor de que se arranxen estas rúas, unhas con máis deficiencias que outras, sempre saltando que xa sei que hai outras subvencións que tamén teñen repercusión nas parroquias do rural, pero si é certo que vemos que unha vez máis no POS se chega todo en canto a investimento a Melide casco urbano. Polo tanto, esa é a proposta que facemos, que se intente repartir de outra maneira, aínda que, reitero, sodes lexítima decisión e tedes a maioría para facelo e nos vamos a apoiar as obras porque, aínda que non poderíamos estar de acordo en meter esas rúas ou meter outras, pois entendemos que sempre solventan as necesidades dos veciños e veciñas de Melide. Gracias, señora portavoz. Ten a palabra. Ten vostede a palabra. A ver, nesta proposta van esas. Non temos que olvidar que nos falta despois o posto adicional, vale? Entón, non vai nesta proposta para o rural, porque nestes momentos, no mes de febreiro, está en licitación para comenzar 300.000 euros de inversión no rural. Entón, quixemos ahora priorizar, vais para o urbano porque hai esas deficiencias, pero non se vai olvidar despois no adicional. Moitas gracias. Gracias, señor Iglesias. Ten vostede a palabra. Alcalde, non imos facer uso desta segunda quenda. Moi ben. Vamos a ver. Aquí utilizamos propuxemos unha serie de obras. Vamos a ver, históricamente na rúa de Alexandre Bóveda, donde se aparca ahora mismo un espiga, sempre houbo auga. É dicir, a xente que aparca ali houve que cambiar o sentido do aparcamento porque a auga chegaba ao tobillo ao personal. Entón, o que intentamos é arreglar toda a pavimentación para que eso non volva a ocurrir e, ademais, as beirarrúas que están aquí nunha parte central do pobo teñen colorines de todo tipo e entón queremos poñerlle as pluviais, queremos recoller e queremos facela aceptablemente. Entón, vou ser breve, o camiño real porque estaba feito polvo, é dicir, tan simple por iso, é dicir, é unha cuestión de prioridades. Na rúa Campos pásanos o mesmo, na rúa Silva, nin que decir ten, que viñeron aquí 40.000 millóns de veces. Despois, hai outras aquí que están nas mesmas circunstancias, que é a Rúa do Sol, que ten o mesmo problema,
que é imposible que a auga, cando chove, sea capaz de salir polas vías normales. Por lo tanto, están aquí todos os días e decidimos, bueno, pois, arreglala para que poidan entrar normalmente. A Rúa Alcalde César Rodríguez pasa o mismo, a circunvalación do Campo da Feira, pois non teño nada que decir. Teño que decir aquí que, gracias a salida da autovía, que parece que non entenden algunhas persoas que son as que deberían de entender o que lles dixen que iban crear moitísimos problemas, pois, cando o tráfico rodado non quere chegar ao cruce porque hai un amontonamento de vehículos, pasan por ali e, bueno, non estaba pensada para iso. A Rúa Lino Sexto Sánchez pois, é outra que ten doble dirección, pero aparcan os dous lados. Por lo tanto, crea un problema genial. Ahora mismo o que queremos é que teñan a dirección e que aparquen para os dous lados. E con respecto a Florentino López Cuevillas, porque está feita polvo. Como decía antes o concelleiro, estamos indo a cousas que son, ou que consideramos nós, que son urxentes. Por lo tanto, benefician a un grupo importante de xente deste pobo e, por eso, vamos a esas obras, porque creemos que son necesarias. Como decía o concelleiro de Adiante Melide, portavoz, decía que faltan unhas cantidades, unhas achegas que serán utilizadas pois, no medio rural, como sempre intentamos que unha parte vaya para o medio rural e outra para o casco histórico. De todas formas, nas divisións que hai sempre entre casco urbano e o medio rural, hai que entender unha cuestión. A xente do medio rural tamén ven a Melide, é dicir, e necesita pois, tamén ter servizos, porque é a onde ven comprar, etc. En definitiva, escollimos estas porque consideramos que eran as que en peores condicións estaban neste Concello e era necesario arreglar, simplemente por eso. En canto a, como xa houve as intervencións suficientes, quero decir a portavoz do Partido Popular que lle agradezco que vayan a votar a favor dunhas obras que son boas para a maioría do pobo de Melide. É dicir, eso podría facer vostede ou poderíamos facer nós. A cuestión é que estemos de acordo en cuestións que melloren a vida do personal. Tan simple como eso. Por lo tanto, agradezco yo. Votos a favor por unanimidade. O punto terceiro da orde do día é o ditame sobre acordo de non división por lotes da obra Proxecto Mellora de Pavimentación e Seguridade Vial na Rúa Alexandre Bóveda e outras Melide, Coruña, incluída no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2026. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos á Economía e Facenda, o día 28 de xaneiro, emitiuse o seguinte ditame. Primeiro, non dividir en lotes o investimento obxecto do proxecto que se solicita incluir no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, cos datos que se indican con base no informe do arquitecto municipal. O investimento é o proxecto de mellora de pavimentación e seguridade vial na Rúa Alexandre Bóveda e outras Melide a Coruña. Segundo, esta decisión de non dividir en lotes o obxecto do proxecto está xustificada pola concorrencia dos motivos válidos de acordo co disposto na lei no artigo 99.3 da Lei 9/2017 do 8 de novembro e no que determina o técnico municipal no seu informe. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Ben, unha vez máis, aquí tamén imos seguir a liña que seguimos sempre. Entendemos que esta é unha cuestión de trámite. A lei de contratos é o suficientemente farragosa no sentido de licitar. Polo tanto, canto antes se executen os investimentos, mellor para todos. Polo tanto, nós tamén imos a votar a favor.
Cuarto punto da orde do día, dictame sobre acordo de non división por lotes da obra Proxecto Mellora de Pavimentación e Seguridade Vial na Rúa Sol e outras Melide a Coruña, incluída no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal do POSPLUS 2026. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos á Economía e Facenda, que se celebrou 28 de xaneiro de 2026, emitiuse o seguinte ditame. Primeiro, non dividir en lotes o investimento obxecto do proxecto que se solicita incluir no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POSPLUS 2026 cos datos que se indican con base no informe do arquitecto municipal. E o que dixemos, proxecto de mellora de pavimentación e seguridade vial na Rúa Sol e outras Melide, a Coruña, cun orzamento de contrata de 303.257,34 euros. Esta decisión de non dividir en lotes o obxecto do proxecto está xustificada pola concurrencia dos motivos válidos sinalados de acordo co disposto no artigo 99.3 da Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos del sector público e os que determina o arquitecto municipal no seu informe técnico. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Pois asumimos o que dixemos no punto anterior. Moitas gracias. A lugar a... Bien, entonces procedemos á votación deste punto. Votos a favor, por unanimidade. Bien. Punto 5 da orde do día, ditame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun ascensor no edificio sito en Rúa Bispo Varela, Fondevila, número 19, portal 1. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Permanente para Asuntos Relativos á Economía e Facenda, o día 28 de xaneiro de 2026, dictaminouse dictaminar favorablemente a concesión a favor da comunidade de propietarios edificio Rúa Bispo Varela, Fondevila, da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da obra de instalación dun ascensor colectivo por importe de 892,93 euros. Notificar os interesados e dar traslado a intervención municipal. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Pois unha vez máis, isto é un asunto de trámite e nos alegramos que estas bonificacións sexan pois un reflexo de que Melide camiña hacia a accesibilidade nos edificios privados. Por lo tanto, por suposto que imos a aprobar a proposta. Moitas gracias. Bien, non há lugar, entonces pasamos á votación deste punto número 5, da bonificación do 75%. Votos a favor, por unanimidade, queda aprobado este punto número 5. Punto 6 da orde do día, dictame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 75% de impostos sobre construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun ascensor no edificio sito en Avenida Habana número 12 de Melide. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno Permanente para os Asuntos Relativos á Economía e Facenda, o día xoves 28 de xaneiro de 2026, dictaminouse dictaminar favorablemente a concesión a favor da comunidade de propietarios edificio Avenida Habana número 12 da bonificación do 75% correspondente ao ICIO respecto da instalación da obra de instalación dun ascensor colectivo por importe de 1.112,41 euros. Notificar e dar traslado. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Pois reiteramos no dito no punto anterior. Moitas gracias. Non há lugar a segunda intervención. Votos a favor. Por unanimidade. Punto 7. Sí.
Xa se foi, sí. Xa se foi na comisión informativa, tense que abster. Bueno, ten que non estar. Eso, ten que non estar. Abandonar o salón, antes do debate e a votación, efectivamente. Aprobación, punto 7. Aprobación se procede do dictame sobre a aprobación da declaración de especial interese ou utilidade municipal dos inmobles nos que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que xustifican tal declaración aos efectos da obtención dunha bonificación do 50% da cota íntegra do IBI no seu caso. Bueno, aquí explicaba a abstención. O dictamen é o seguinte: determinar favorablemente con efectos nos períodos impositivos 2026 e seguintes a declaración de especial interés ou utilidade municipal das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven no inmoble abaixo referenciado por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que xustifican tal declaración, sendo que se incorporan construcións cun uso distinto das actividades agrarias, gandeiras ou forestais como vivenda. Notificar o presente acordo aos interesados. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Ben, pois o mesmo, son asuntos de trámite, asuntos dos que se poden beneficiar as persoas de bonificación tanto do ICIO como do IBI, polo tanto, por suposto, imos apoiar a proposta. Nuevamente, gracias. Bueno, pues entonces nós tamén estamos de acordo e procedemos a votar. Votos a favor. Jairo. Sí. Bueno, joder, tío, sí. O punto 8 da orde do día é o dictame sobre dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 24/2026 de 16 de xaneiro de 2026 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao cuarto trimestre do exercicio 2026. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e permanente para asuntos relativos á economía e facenda, que tivo lugar o 28 de xaneiro de 2026, dictaminouse darse por enterados. E agora, pois, igual, non? Darse por enterados do informe da intervención municipal, señala. Seguimos. Punto 9. Dictame sobre dación de conta do informe da intervención municipal de referencia 29/2026 de data 19 de xaneiro de 2026 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao cuarto trimestre do exercicio 2025. Na sesión tamén da Comisión Informativa que estamos reiterando, do 28 de xaneiro, emiteuse o dictame dándose por enterados os membros da Comisión Informativa e aquí a dación de conta igualmente. E agora o punto 10. Vale. Bueno, esta é unha proposición da alcaldía. Vou dar lectura tamén en extracto. O punto é a aprobación. Se procede á proposición de proposta de convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás prazas do Corpo de Policía Local. Como é unha proposición, non foi dictaminada previamente, o que se propón pola alcaldía é aprobar o convenio tipo para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia. Bueno, están os informes que son preceptivos, tanto da técnica da Administración Xeral como de Secretaría de Intervención por requerir maioría absoluta o acordo. O que
que se propón é aprobar o convenio tipo para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías dos corpos de Policía Local e ás prazas de auxiliares de Policía Local entre a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes da Xunta de Galicia e o Concello de Melide. Segundo, delegar na Comunidade Autónoma as competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías dos corpos de Policía Local e prazas de auxiliares de Policía por todo o tempo de vixencia do convenio, que é de 4 anos dende a data da súa sinatura, que poderá ser prorrogado previo ao acordo escrito das partes, até completar un período adicional da mesma duración. Facultar á Alcaldía para a realización de cantos trámites sexan necesarios en dereito para a execución destes acordos, entre eles a sinatura do correspondente convenio e dar traslado á Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes. Primeiro, hai que ratificar a urxencia, vale? Pois ratificamos a urxencia, votamos. Para a inclusión. Votamos a inclusión e a urxencia. Votos a favor. Agora ten a palabra. Bueno, xa sabe, alcalde, que ao Grupo Popular lle gusta que estas cousas veñan á comisión antes, pero tamén entendemos que as cuestións administrativas ás veces pois van máis lentas do que un quere ou falta algunha cuestión, polo tanto, dai a nosa o voto favorable á inclusión na orde do día, pero na medida do posible tamén lle recordamos sempre que cando poida, pois non lo faga saber nas comisións informativas ou poida incluir con celeridade para poder estudialo con antemán. Dito isto, que sempre o decimos cando sucede isto, entendemos que é un convenio que eu mesma firmei, que simplemente darlle continuidade e que, sobre todo, neste Concello, en este momento, é necesario, máis que nunca, telo en vixencia, a pesar de que recordo que no ano 2019 tamén pasaron meses para a contratación das policías locais, pero finalmente conseguímolo. Polo tanto, eu creo que é unha boa nova para os concellos, para os 313 concellos de Galicia que poidan delegar isto na AGASP. O noso voto, por suposto, vai a ser a favor. Ten a palabra a vocera. Ten a palabra. Bueno, evidentemente estaría ben que a poidéramos meter na convocatoria de asuntos do Pleno, pero hai veces que os trámites administrativos non son posibles. En calquer caso, non parecía que fora un punto polémico, posto que, como vostede mismo dixo, as competencias vámonos delegar na Xunta. Por lo tanto, nós tamén nos preocupa o tema da policía. A min gustaríame, como lle gustaría a maior parte dos concellos, que sacasen a taxa de reposición. É dicir, que cando unha persona se vaya, a poidamos quitar, porque se unha persona se vai agora en xaneiro, non podemos sacar hasta o ano que ven, o cal non é nin operativo para os concellos, nin parece lógico. Non hai ningunha empresa privada, que sempre din que nos queremos comparar coas empresas privadas, pero claro, a pública a veces non pode. É dicir, a mí gustaríame que chegamos a ter 7 policías e resulta que unha vez que os policías veñen, pois collen as plazas que máis lles interesan, pois Coruña, Lugo. Entonces, eu creo que unha das modificacións que habría que facer, eu sei que a moitos policías ao mellor non lle gusta, pero que poideran estar no sitio, desde que comprar a arma, desde que comprar os pertrechos para facer a súa función, e aos 2 anos vanse. Ao mellor iso tiña que ser 4 anos, é dicir, para dar unha estabilidade maior, porque senón tes policía que a formas, que colle a experiencia necesaria e cando a ten vais. Entonces, bueno, pues quedamos como en este momento que temos 2 máis 1 que vai vir, e outra que vamos sacar, pero pouco máis. Bueno, en calquera caso, como parece que estamos de acordo todos en este asunto, votos a favor. Perdón,
Perdón. Un momento, solo quería dicir unha cuestión. Casi o 99,9% estou de acordo coas palabras que acaba de dicir vostede, pero sí é certo que tamén dentro da administración local hai unha proyección de recursos humanos que tamén é difícil cos medios que hai actualmente e somos coñecedores, porque todos os que tivemos en algún momento responsabilidades en este asunto nos pasou, eu mesma yo acabo de decir, pero sí é certo que na medida do posible habría neste e noutros ámbitos que facer unha proyección para que a tasa de reposición non tuvera unha repercusión directa. En todo caso, agardemos que máis pronto que tarde isto se solucione e que tamén teñamos axuda de outras administracións. Vale, entón... Estou absolutamente de acordo con que digo. O 99%. Temos que sempre que deixar un marxen. Pois, votos a favor por unanimidade. O punto 11 da orde do día é dación de conta das resolucións da Alcaldía. Dase conta dos decretos dictados pola Alcaldía numerados do 772 do 2025 de data 25 do 11 de 2025 ao número 55 do 2026 de data 28 de xaneiro de 2026, ambos os dous incluídos. Mocións, rogos e preguntas, é o número 12. Como a secretaria municipal non estaba, pero estaba Xosé de alcalde sustituindo a Xosé Manuel, sabedes que trouxemos unha moción sobre o cemiterio municipal que deixamos sobre a mesa, que entendo que retomamos agora tal como quedamos no pleno. Non sei se a nivel burocrático ou hai que facer algo, pero entendo que se debate. Consultado coa secretaria, que pasa? Había que ter metido na comisión informativa a dictaminación desa moción. Entonces, non sei como... En calquer caso, con moción ou sin ela, eu voulle decir os trámites que hai. Vai explicar... Independentemente que poidan meter outra vez a moción e poidamos falar do asunto. En calquer caso, eu voulles informar dos trámites que hai en este momento con respecto á ampliación do cementerio de Furelos. Non sei se... Agradezo yo, alcalde, pero si é certo que se quedou e tampouco ninguén nos chamou para ou na comisión informativa se nos informou. Entonces, si é certo que teño que expresar o descontento do meu grupo entendendo que era unha confianza de que a retiramos esta na acta, o sea, o recollemos e agora nos atopamos con isto. Quero dicir... Que ditamine a secretaria, eu non teño inconveniente porque a información vou a dar en calquer caso. É dicir, ou a metemos por urxencia e a votamos por urxencia e vos decidides, ou decaeu se mete, pero nos queremos la meter. E podemos la meter en boche, entendo, secretaria. Bueno, vamos a ver. A min, polo que se me explicou, trátase dunha moción que estáse estudiando e vendo os trámites que hai que seguir para levala ou traela aquí como proposta, non como moción. Ahora habería que traela como proposta unha vez que se examine, que se hagan todos os informes. A verdad que desconozco en profundidade, vale? Non sei exactamente como foi. Entonces, o normal é que se estudie, que leve todos os informes correspondientes, porque senón se chega aquí como moción, tanto a interventora como eu teríamos que decir, según o que víramos, que isto non se pode seguir adiante porque hai que informálo e ver de que vai o expediente. A verdad é que non sei moi ben do que vai. Sei que hai trámites feitos, non? Que se están analizando. A ver, a mí dame igual debatir a moción. A ver. Vamos a ver, o que pasou foi que Xosé manifestou que non tiña toda a información dos servicios de urbanismo, entón nos decidimos coa boa vontade que Xosé sabes de pospoñela para o pleno ordinario. Entón, a única intención que temos é
si se toma un acordo transaccional ou que está de tal, que debatemos e punto. É dicir, que non nos imos aquí tampouco a tirar hasta as 12 da noite ou ata donde por este tema, pero sí que queremos falar delo e quedamos en falar en este pleno. É dicir, nós tampouco, eu por cuestións persoais non poden asistir á comisión informativa, pero si é certo que entendíamos que se respetaba e entendemos que non é nada tampouco, é dicir, Vamos a ver. Eu non teño máis mínimo inconveniente. Hai algún inconveniente? É que non sei ben que acordo se Bueno, quere adoptar vamos a ver, realmente. pois non falamos dunha moción, vámoslo debatir sin moción. Vale. Xa está, acabouse o Claro. rollo. Non hai moción, Claro. pero vámoslo debatir igual, vale? Ten a palabra a voceira do Partido Popular, punto. neste caso vai a ser o meu compañeiro Jairo que xa te daía da outra vez, vale? Exacto, bueno, traíamos o que a moción, pero claro. Claro. A ver, correcto. O que entendemos é que efectivamente o cemiterio pois precisa dunhas melloras en canto a conservación e en canto aos exteriores, as zonas de aparcamento que sofren un deterioro moi importante e ademais pois que se debe prever unha ampliación dos nichos pola escaseza que está habendo nestes momentos, non? E, entendemos que unha falta de previsión tamén en ese sentido. Eso era un pouco... Contesto. Falta de previsión, non. Por lo que yo vou decir ahora. Falta de previsión, non. Que podemos estar de acordo no asunto. Sí, falta de previsión, non. Por lo que yo vou decir ahora. Porque eu pedín varios informes. É dicir, eu sei que había necesidade en Furelos de nichos. Entonces, teño aquí. E tamén ten que saber vostede que hai que pedir unha serie de permisos e que temos que esperar a recibilos. Entonces, con data de, non é demasiado pronto, pero en outubro de 2025 redactouse un documento polo arquitecto técnico municipal Francisco Javier Noia Méndez para a solicitude de autorizacións sectoriales para a ampliación de unidades de enterramento en cementerio existente en Furelos Melido de acordo co proxecto técnico anterior e para executar en fases. É dicir, non o vamos facer enteiro, sino que vamos facer unha parte para poder tal. Con data 17 de 2 de 25, emitiuse por parte da Dirección Territorial da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático autorización a solicitude para ampliación de unidades de enterramento no cementerio municipal, debendo cumplir na súa execución as directrices recollidas no artigo 60 do Plan Director da Rede Natura 2000. Con data 25 de 3 de 2025 recíbese a resolución de solicitude de intervención no Camiño de Santiago por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, autorizando a ampliación da unidade do enterramento no cementerio municipal con cumprimento das condicións do punto 2.3 da resolución. Visto o documento informativo do arquitecto técnico municipal, non se dá conta da urxencia da ampliación de unidades de enterramento en nichos detectada, derivada do esgotamento da capacidade do cementerio municipal e, polo tanto, de prazas libres de enterramento, sendo preciso a dotación de novos nichos. Vistas as autorizacións sectoriais tanto da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático como da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, coas súas condicións resolve, primeiro, motivar a necesidade e a urxencia de dispoñer das novas unidades de enterramento no cementerio municipal, que se dé inicio ao expediente para que se redacte como parte do arquitecto técnico municipal, Dr. Francisco Tal, e corresponde ao proxecto técnico para a ampliación das unidades de enterramento no cementerio municipal de Melide conforme á normativa técnica que lle seña de aplicación e tendo en conta as condicións establecidas nas autorizacións sectoriais emitidas ao respecto. É dicir, eso que se fixo. Despois, documento informativo para a solicitude de autorización sectorial, que aquí, onde están os antecedentes, non hai ningún problema en que se pode haber planteamento urbanístico, régimen de aplicación, e aquí ven o que queremos facer. Queremos facer máis ou menos unhas 100 plazas. Esas 100 plazas, se o proxecto está acabado cos permisos sectoriais que corresponden, entonces intentaremos metelo ou ben neste pos ou ben no seguinte. Pero, en calquer caso, está previsto. Non hai ningún problema en ver a documentación que presenta o arquitecto. E iso é o que podo dicir. Despois, temos aquí outro comentario de outro arquitecto sobre o documento informativo onde
se dan as autorizacións sectoriales para poder ampliar o cementerio. É dicir, o que pretendemos unha segunda fase donde aproximadamente se fagan uns... Bueno, é un proxecto técnico original sobre o que se propón é se tocar unha fase, non? Entonces, os nichos, digamos, van quedar en este sentido para que cada persona poida poñer, sin salirse da normalidade, pois vamos facer 2 hileras de 100. Entonces, estamos ahora mismo valorando económicamente o proxecto e, unha vez que temos xa todos os permisos sectoriales, pois procederemos a licitar a obra que corresponda. Estamos mirando se é posible facelo con medios propios, e se non é posible facelos con medios propios, habrá que dotalo económicamente con fondos propios ou con fondos de outras administracións e sacalo a licitación para que haxa, polo menos, 100 novos nichos no Concello. E iso é o que temos a día de hoxe. Esa palabra outra vez, ainda que non seña emoción. Que non seamos unha emoción. Se me permiten, é unha pregunta. Pode ser unha pregunta Bueno, pues, na que explica o alcalde. Pues tomámolo como pregunta, pero eu acabo de contestar e se ele ten alguna consideración que facer. Nada, sí, agradecemos. Agradecemos a resposta. Bueno, entendemos que outubro de 25 millón non é unha previsión, porque fai apenas uns meses, o primeiro informe. Cando me mandaron a mí un informe, pero os permisos sectoriales non son precisamente de outubro de 25. Creo que o comentei antes, eso foi cando se me emitiu a mí un informe, pero eso informoume con data do 10 de outubro, pero con data do 25 do 3 de 25 foi cando se pediu o informe e esperas por ele, e non se dan inmediatamente. E aí foi cando me dixeron, tal, pero iso ven de principios do ano 25. O que pasa é que os permisos sectoriais, bueno, como os gastos, se que esperar por eles, e a que de permiso que os teñas anteriormente, indica que non o teñas que facer outra vez, ainda que previsiblemente van dar porque o deron anteriormente. Entonces, pero tens que esperar. É dicir, que se me comunica en outubro de 25, pero que as resolucións son de 17 de 2 de 25 e de 25 de 3 de 25. É dicir, que foi a principio de ano cando ainda había algún nicho e deixou de haber. Evidentemente, para nós é un problema que estamos intentando solucionar. Correcto. Bueno, nada máis que... Muy ben. Es por si me podías dar información sobre un dinero que viene de la Xunta de Galicia para saneamiento, sobre 30.000 euros que leí en la prensa e non sei realmente... Bueno, pois podoche contestar de memoria. Vamos a ver, nós temos... bueno, sabes que hai un canon da auga. Entonces, nós no canon da auga, creo recordar que no ano 23 pagamos 100.000 euros, no ano 24 pagamos 200.000 euros, a grosso modo, e no ano 2025 pagamos o primer cuatrimestre que supuxo 140 e pico mil euros. Faltan por pasar o segundo cuatrimestre e o tercer cuatrimestre. O segundo cuatrimestre supoñemos que seña menor, pero agora que choveu un riñón, bueno, pois nós como pagábamos eso, decidimos facer unha auditoría. E resulta que se nos cobran esas cantidades que en este momento supoñen máis ou menos 450.000 euros, bueno, nós non estamos de acordo, ou eu non estou de acordo con Augas de Galicia para nada, é dicir, o que me parece chamativo é que unha subvención que nós pedimos en que mes foi? En xullo, en finais de xullo. Bueno, e depois aparece como 29.000 euros. E creo recordar que sitios como Ribadeo
meteronse 7,3 millóns de euros. E a mí sorpréndeme, bueno, e en outros moitos sitios meteuse 1,1, 1,4, 1,8, 3 millóns de euros, sorpréndeme que seña unha noticia magnífica, 29.000 euros, porque estaría ben que me lide poñendo os 440.000 euros que se vai ir a 600.000 euros, a cantidad que nos den sea 29.000 euros. A mí pareceme ben que cobren o canon da auga, pero sempre cando seña para depurar. Ou pareceme ben que unha vez cobrada esa cantidad, como mínimo, non la devolveran porque é nosa. E se invertise esa cantidad en outras melloras que son absolutamente necesarias. Por lo tanto, non deixa de sorprenderme que 29.000 euros seña unha noticia e creo ter por aquí... sí, teño aquí 30 de xullo de 2025. Entrada 3.240. Fondos New Generation. Creo que ter máis. Home, vamos a ver, a min eu estou esperando que haxa ese tipo de información. Ademais, pareceme curioso que a nós non nos chamaron, que foron os que pedimos e que fixamos a auditoría. Estaría moi ben que a nós 7,5 millóns de euros para Ribadeo. Pois moi ben, eu non estou en contra. 4,1 millóns para no río Lameira, en Marín. A mí pareceme ben. 1 millón de euros de dar municipal en San Cristóbal de Cea. Bueno, non vou seguir. 1.085.000 para Laracha. Pois perfecto. 3,3 para apoio. Cuestión, nós 29.000 euros. Cada un que saca as conclusións que estiva oportuno. Ese diñeiro é porque no cementerio de Santa María, que nós xa sabíamos que tiña problemas, pois para mellorar, explica o ti mellor que a mí que pediches ti. A ver, na auditoría... Non a pedí. Na auditoría salen 5 puntos donde hai problemas de auga que van directamente ao saneamento. Por exemplo, para Santa María, para os 2 bombeos que hai, vai a auga da fonte que había en Priorada, que está pechada en hai moitísimos anos, pero sigue botando moita cantidade de metros cúbicos. Entón, a intervención é para que vaya para pluviais. E outra tamén na zona do polo deportivo tamén hai unha filtración de auga, exactamente. E aí se quitaría, pois, en torno ao 80 ou 90% das cantidades da auga que vai. Foi das cinco actuacións que hai que facer no Concello de Melide, son as dúas que nos colleron na subvención. Na seguinte anualidade, a idea é que unha dos puntos negros, que creo que case é o máis negro, é a fonte de 4 caños, porque a auditoría pon que se verten á depuradora 40.000 metros cúbicos ao ano de auga. Entón, quitaríamos moito deses. E despois, bueno, en Santa María, nas casas que están na carretera xeral, tamén virten directamente pluviais e cousas que están tratadas na auditoría. En definitiva, non sei se che serviu de aclaración, pero vamos. É dicir, nesta actuación, sí, pero é unha actuación que tiñamos pedida. Por lo tanto, si nos sorprende, e por lo tanto, si nos gustaría que cando veña a consellera a decir que pedimos unha subvención que nos dan, pois gustaríanos estar e que non señan 29.000 euros. Estou esperando estas cousas que lín 7,3 millóns de euros solucionaban uns moitísimos problemas. Non sei se che serviu a resposta. Vale, pois moitas gracias. Non habendo máis temas que tratar... Eu teño un rogo. Pensei que estábamos en preguntas. Vale. Temos un... Claro, entonces eu estaba agardando a... Pois había... Bueno, nós temos un rogo analizados os decretos sobre o conservatorio, de acordo? Entón, estivemos analizando os decretos, efectivamente, o alcalde dicta o día 27 de agosto o decreto de inicio do curso do Conservatorio Municipal, na que distribúe de maneira aproximada, porque todo vai a depender das matrículas, eso é así, ademais o dictamina tamén no decreto, as especialidades que hai e os horarios nas que se van a executar. Non obstante, xa vimos preguntando tamén nas preguntas de
de control ao goberno, que hai dúas especialidades que nos están a preocupar especialmente. Unha é a profesional que imparte acordeón, que neste momento, despois de varios decretos e varias decisións de Xunta de Goberno local, decide estar en excedencia voluntaria por cuestións de compatibilidade e, por outro lado, está o galimatías do profesional de guitarra, que exerce os seus servicios noutro concello, neste caso no Concello de Carballiño, e dende o seu nombramento, alo menos desde decembro de 2024, é dicir, non me vou a meter en datas concretas, tenen unha xornada aquí en Melide de 12 horas, pero si é certo que personal laboral fixo descontinuo no Concello do Carballiño, co cal ten un problema de compatibilidade. Primeiro non se lle dá compatibilidade no Concello de Melide, despois fai un recurso e despois se lle outorga, pero lle falta a dictaminación de outro concello e se lle volve a retirar. A cuestión que nos chama a atención non é tanto a tramitación administrativa que efectivamente teñen que ter todas as persoas, en especial este ámbito educativo que son os conservatorios municipais, a incompatibilidade, os músicos suelen traballar en dous sitios dependendo da audiencia que teñan. A cuestión é que isto remontase a 2024, en 2025 presenta un recurso e só en aras de comenzar o curso, é dicir, en agosto, se volve a retomar o tema da incompatibilidade. Entón, pasan unha serie de meses nas que non hai previsión de cubrir esas dúas prazas, no sentido de que en 15 días se lle pide ao Concello do Carballiño, neste caso, que fixe unha decisión sobre a incompatibilidade ou compatibilidade que ten este profesional para dar clases de guitarra no Concello de Melide. Mentras tanto, que pasa? Que tanto acordeón como guitarra están sin cubrir. É dicir, eso pode pasar, ninguén ten unha bola máxica do que poden facer os traballadores e, efectivamente, tanto a traballadora de acordeón como que están en excedencia voluntaria, sin reserva de posto de traballo, como o profesional de acordeón, en este caso, según que se deriva dos decretos, enténdese que, a pesar de que o Concello de Melide efectivamente o nomea como profesor desta especialidade, lle falta a pata do Concello de Carballiño. Ata aí podemos entender que o dereito administrativo é o que é, a lei é o que é e hai que cumprira. Ben, pero tamén hai outra pata, que como responsables municipais dun conservatorio municipal debemos ter a previsión de que é unha ensinanza oficial e, polo tanto, se necesita que ese alumnado que paga matrícula, que xa se lle pasou o primer plazo de matrícula, que non é nada barata, a pesar de que podemos discutir alcalde ou concelleiros que efectivamente o conservatorio, sino ben, e sino de primeira man, é un servicio que ten un grande peso no orzamento municipal, é dicir, que se leva un anaco, pero si é certo que creo que uns non estábades, outros sí que estábamos, decidimos no seu momento de que o conservatorio é cultura, o conservatorio é formación e o conservatorio é formación reglada, é dicir, que hai xente que despois se vai estudiar as súas carreiras ou despois vive de dar clase porque ten os cursos do Conservatorio Superior de Melide, co cal eu entendo que eso é algo que debemos defender desde esta sede democrática na que representamos cada un na súa porcentaxe as distintas faccións ou sensibilidades políticas que hai en Melide. Eu creo que eso non é discutible, é dicir, hasta aí ben. Pero se entendemos que se ten que proceder de inmediato, o sea, entendendo que hai esas cuestións, a cubrir as prazas tanto de guitarra como de acordeón, porque sí que non vimos, a non ser que haxa, que me podedes corrixir, eu non vin en ningunha xunta de goberno local das que teño actuales ou ningún decreto para contratar ningún profesional ao respecto. Si é certo que vin outras prazas como a de conserxe do multiusos ou personal de obra que tamén se atopa en este momento en
en cuestións para cubrir ou cubríndose, non? Ou xa cubertas. Eso por unha parte, a primeira parte do rogo. E para a segunda parte, entendemos que o alcalde, cando firma o decreto de inicio do conservatorio, se basa nun nun informe do director do conservatorio sobre o que hai un convenio co Concello de Arzúa que sabedes que, dende o Grupo Popular, non compartimos, porque un convenio interadministrativo entendemos que tiña que haber vido a pleno. Unha vez analizado o expediente, entendemos que non veu e que a lo menos hai cuestións que teñen luces e sombras en esa interpretación. En todo caso, queremos, por unha parte, que se inicien e pregamos en este pleno que se inicien os trámites oportunos para acordeón e guitarra e que eses alumnos non perdan máis dereitos dos que xa teñen perdido, porque, volvo a reiterar, xa teñen pagado un 30% da súa matrícula. Por outra parte, queremos que haxa transparencia en quen dirixe o conservatorio, se sigue vixente ou non ese convenio, porque, como xa digo, dende agosto non temos unha repercusión nas xuntas de goberno local, salvo erro ou omisión, e, por outra parte, tamén vos queremos decir que estaríamos encantados de obter unha resposta satisfactoria, porque non queremos que este rogo sexa un pau na roda para solucionar este problema. Volvo a repetir, sodes coñecedores, uns máis e outros menos, da cuestión do conservatorio municipal e da casuística que ten, pero si é certo que unha vez que decidimos levar adiante o conservatorio e que sexa unha ensinanza arreglada, esta ten que ter unha calidade e temos que proyectar o ano natural para que se inicien as clases con esas dúas materias con docente. Me chama a atención especialmente que desde o 27 de xaneiro ata o 28 ou máis ou menos de setembro non se volverá a retomar o tema, o cal que hai un baleiro que despois en 15 días non lle podes reiterar continuamente ao Concello de Carballiño que xo solucione, sendo aínda así o silencio desestimatorio. Polo tanto, ese é o noso rogo, entendemos que é complicada a xestión, pero non imposible. E día unha persona que o coñece desde dentro e que tamén, a pesar de que no seu momento houbo decisións duras que tomar, finalmente tamén deron os seus frutos e poideron contratar como fixos discontinuos con un decreto, non con un procedimento. Polo tanto, estamos abertos se non é neste pleno, se non tedes o dato, a que se nos faga chegar e a que traballedes para que isto se solvente. Ben, moitas gracias. Ainda que é un rogo, vou a facer unhas cantas aclaracións. No tema de acordeón, como sabrás, as dúas persoas que están apuntadas non queren facer carreira. Simplemente son dúas persoas que van a clase, pero que non hai ninguna persona que vaya a continuar ou que se lle vaya a dar un título. Son dúas persoas, como podría ser ti e eu, por exemplo, que non vamos facer ningún tipo de carreira. Por lo tanto, no tema de acordeón, home, é un problema, pero é un problema menor, baixo o meu punto de vista, porque oficialmente non hai ninguén. Eso é así. Por lo tanto, esas dúas persoas, en principio, non deberían ter problema. É dicir, aquí houve un problema que se me comunicou no seu día, fai un tempo largo, xa, ou non tanto, e que tomaran a decisión de nombrar a unha persoa directora, pero o claustro. E entonces presentouse neste Concello, creo que te acordas, non? Vale, eu pedí uns informes e dixeron que non. O conservatorio non é independente do Concello, independentemente que probablemente os conservatorios tuveran que estar na Xunta e en educación, moi seguramente. E sería o axeitado, porque son os únicos que non están na Consellería de Educación, é unha cosa moi curiosa. E, ao final, son 30 conservatorios, non é máis. Ben, polo tanto, o de acordeón é o que hai. É preocupante, pero relativamente preocupante, porque aí non se vai dar ningún tipo de titulación. Segundo, como decía antes, díxoseme que se nombrou unha persona. A persona tena que nombrar o Concello, tena que nombrar a Administración. E eu estuve en contacto co inspector co anterior que hai agora e digme que para ser director
non se pode ter unha titulación media, hai que ter unha titulación superior. E entonces hai algunha persona que ten a media, polo tanto, según o subdirector xeral de Educación, non pode exercer de director ou de directora, neste caso. Bien, sabrás que hai unhas denuncias anónimas. Sí, hai unhas denuncias anónimas que, bueno, están no xulgado. Entonces, hai unhas denuncias anónimas que denuncian a algún traballador do propio conservatorio. Sí, bueno, pero existen. E hai tres profesores denunciados. É dicir, entonces, evidentemente este goberno está pola labor de arreglar o tema de arreglar o tema do conservatorio. Pero a mí gustaríame tamén que houbera unha certa unificación de criterios dentro dos propios profesores. Estaría ben. E non estou dicindo nada que irá supoñer ou non. O que digo que temos que chegar a un consenso. A mí gustaríame que o director fora un profesor do propio conservatorio e non ter que pedir outro tipo de directores para o conservatorio. No tema da guitarra, contestamos a Defensora do Pobo, posto que a AMPA denunciou, non? Creo que lle contestamos hoxe o tema da guitarra. O tema da guitarra é casi mellor, iba a dicir Paco e Lucía, pero non é o caso. É casi mellor contratar a Tomatito que a dar posto un profesor. Por circunstancias diversas, fixemos centos de escritos. Hai un señor que pide a compatibilidade, que non lle dan a compatibilidade, pero de que despois non quere seguir aquí, que despois se vai para outro concello, chamas ao tío que está na bolsa, o tío da bolsa ten un traballo que lle parece mellor e non ven para aquí, e as bolsas acaban, e non tens a quen chamar. Tan simple como eso. É dicir, temos unha serie, non sei se me estou equivocando, hai unha serie de bolsas. Sí, e agora está pasando en todos os observatorios desde a estabilización, son laborais fixos. Claro. Por lo tanto, cando queda vacante, tens que esperar ao ano seguinte para a oferta de emprego, para poder convocar a plaza. É dicir, Por as temporais, os tempos dos concellos, como sigan así. Na maioría, por tanto, son incompatibles a traballar en todos os conservatorios municipais. Bien, vale. Entonces, a cuestión, estamos preocupados polo tema? Sí. Acordeón, estamos menos preocupados porque non van a buscar unha titulación. A miña pregunta é se ao mellor temos que consensuar que se se dan clases de xente que está apuntada oficialmente. Porque tamén hai xente que me di se se dá clase a xente que non vai a seguir un curso lectivo para, pois ao mellor estamos facendo competencia desleal, pois, por exemplo, a Herba Grileira, que dá clase de música tradicional. Ou ten sentido dar clase a personas que simplemente queren aprender, pero, é dicir, como se van a clase ao instituto, eu, por exemplo, ahora, pois que quero saber máis de geografía, pero quero vou examinar. Vamos ter un profesor oficial para iso. Bueno, pois son cousas que lle estamos dando voltas. É dicir, tamén teño que dicir que a reunión, ou a reunión non, a conversación que mantuve co inspector foi productiva, no sentido de que me explicou unha serie de cousas e que ele é conocedor da problemática. É dicir, por exemplo, se nós quixéramos nombrar un director daqui e o director se negase, ti non podes obligar a alguén a ser director. É dicir, podes yo propoñer, pero a persona ao que yo propoñas pode dicir que non. Pero a calquera deles, imagínate, que dis, a todas aquelas persoas que puderan ser directoras e profesoras, quen se propón? 2, 3, 5, todas. Bueno, pois faise un concurso de méritos e a la que le toque. É dicir, hai que pagar unha cantidad que ven estipulada por levar a dirección, non hai ningún problema. Imaginémonos
que non se quere polo que sea. Pois, home, tes unha dificultad. Entonces, eu vou a intentar volver a falar co inspector e explicarlle que, bueno, que hai unha serie de problemas para sustituir a profesores. O ter media xornada ou ter xornadas parciales, pois genera unha serie de problemas. Se ao final se vai obrigar a determinados profesores que se teñan que meter no seu propio sitio, non é que vayan faltar dos profesores, non van faltar máis. E podenlo sustituir. Podes facer unha bolsa. Imagínate, agora facemos unha bolsa para todos os profesores de todas as ramas ou de todos os instrumentos. E ti vas chamando as persoas que están. Evidentemente, un tío de, por decir algo, unha persona de Tui, non interesa vir a Melide a mellor de Cerras. E te dice que non. E se acaba a bolsa e se acabou. Entonces, estamos intentando arreglalo dentro do posible. E dentro das nosas posibilidades. Na contestación que vos damos á pregunta, verás todo o traballo administrativo que dá, isto casi con respecto ao propio músico de guitarra, folios e folios e folios e folios. Este señor, que lle toca sempre o mismo, pide outro sitio porque lle interesa máis. Entonces, pero a situación, para recapitular, a situación que tedes en riba da mesa é esta. Pero cal é a solución? É dicir, que ides a sacar bolsa e esperar de acordeón por la oferta de emprego público, por a estabilización. A ver, a estabilización é certo que deu lugar a moitas cuestións que ainda non se adaptaron, pero os alumnos caen en guitarra. Creo que vamos ter un profesor de guitarra. Eso creo. Sempre cando non se volva atrás. Se volva atrás, pois se volvió atrás. Tampouco, igual que non podemos obrigar a unha persona a ser directora, non podemos obrigar a unha persona que veña que este na bolsa. Si creemos que esa persona que está na bolsa, que está pola labor de vir. E poñerémola. En casos onde as persoas que están na bolsa din que non queren vir, non queren. E non é máis. A obrigación de intentar solucionalo. É dicir, un é alcalde, pero non é o Papa. É dicir, que lo que diga, el señor está de acordo. No meu caso, non. Eu teño a obrigación de facer o que estou facendo. Intentar solucionar o problema. Dentro das posibilidades administrativas que teño. O que non vou traer un profesor que non seña docente público e que seña privado, evidentemente. Iso non podo facer. Entonces, eu estou intentando, coa concellera do ramo, estou intentando solucionar. Sí. Non, eso xa sabemos. Vamos a ver, o de guitarra parece que estamos para solucionarlo. Está encarrilado. O tema do acordeón, como xa dixen antes, preocúpame menos porque non hai xente que se vaya a examinar de nada. Por lo tanto, non hai notas. E se non hai notas, non hai notas. Despois, pois, hai bolsas, intentaremos tirar das bolsas, e neste caso parece que está resolto, pois está resolto, virá, dará as clases e durará el tempo que dure. E hai dirección neste momento ou non hai dirección? Que? En este momento, sí. Cando non haxa dirección, pois habrá que propoñerlle ao personal que este ali. É dicir, eu pregunteille ao inspector quen podría ser director. E díxome que temporalmente calquera dos profesores que teñan o grado superior podrían acceder a eso. É dicir, da totalidade dos profesores, pois podrían prácticamente o 95%. Cuestión que a persona que se lle propoña quera selo. Bueno, e hasta aquí hemos llegado. Esperando, como se decía cando era novo,